Non nos erguemos do xeito que o fan a maioría dos que noutras terras publican manifestos máis ou menos literarios. Casi todos eles tencionan a recadar adeutos para algún novoísmo que aparece querendo ser a derradeira verba da moderna estética, cando en verdade non son máis que unha nova proba de que un esnobismo peretesco invade a literatura. Nos tencionamos tan só facer unha protesta forte, densa e implacável contra os vellos. Há exactamente 100 anos, no 1922, Manuel Antonio e Álvaro Cebreiro publicaban isto que vos acabo de ler. Isto é o resto do manifesto máis alá. Sin pretensión de suficiencia doutoral, nin de ningún outro xeito somellante, a rebeldía duns mozos galegos fai esta chamada a mocidade intelectual da nosa terra. 100 anos despois podemos ver a súa pegada nas nosas letras, ou na nosa cultura en xeral. Existe unha vangarda actual galega, o que sí que é certo é que non houve ningún homenaxe con xeito ao manifesto. Por iso publico este vídeo, porque se gostades tanto do manifesto máis alá e da cultura galega actual como eu o fago, há unha data que non podedes perder. Este 20 de outubro van ter lugar os 24º encontros para a normalización lingüística do Consello da Cultura Galega, baixo título Arte e Lingua como ferramentas de construción masiva. E que mellor oportunidade para facer esta merecida homenaxe ao manifesto máis alá. Os 24º encontros para a normalización lingüística van a analizar cuestións que teñen a ver coa nosa lingua e coa nosa cultura a través de 4 palestras e unha actuación de feche. Esta homenaxe ao manifesto máis alá da que veño falando vai ser na última das palestras, a palestra baixo nome Arrimarte, ás 5:30 da tarde, que vai ser moderada por David Cobas. Esta palestra homenaxe vai ser unha conversa entre 3 persoas de moito nivel. Ángeles Huerta. Hola, son Ángeles Huerta, cineasta, anteriormente coñecida por traballos como Os que cenonelos, teño do mundo documental, ainda que estou a piques de levar a salas un novo filme que se chama O Corpo Aberto, que é un traballo de ficción, pero non considero que haxa tales diferencias entre xéneros. Adrián Canoura. Pois para definir o meu traballo sempre me resultou un pouco difícil darlle etiquetas, pero bueno, dentro da creación audiovisual depende tamén de cada proxecto. O mundo audiovisual ao final é un gran océano no que todos pescamos ideas e a partir dai, pois, cada proxecto defínese por si mesmo. Nas miñas obras, pois, hai cousas máis ligadas ao mundo do cinema, proxectos ligados coa música, espectáculos en directo, videoproxeccións, outros proxectos máis ligados ao videoarte, ao deseño. Ao final todo se engloba na creación audiovisual. E Alba Cid. Eu son Alba Cid e a miña práctica creativa ten moito que ver con acompañar a curiosidade e salvagardala. Con iso que a poesía fai tan ben, que é facer o invisible visible de algunha maneira. Escribo normalmente atendendo a etimoloxías, isto é, raíces de palabras, a historias naturais, outro tipo de raíces, e a prácticas culturais diversas. Estas 3 persoas tan interesantes van falar de temas como de se os seus traballos están influenciados polo facto de vivir na Galiza ou polo facto de falar en a lingua que falan. Vivir na Galicia, por suposto, que condiciona o meu labor artístico dende o momento que escollo galego para os meus filmes. Unha escolla que é unha escolla claramente política, pero que penso que non ten que comportar límites nin fronteiras á hora de difundir traballos cinematográficos ou ningún traballo artístico. Pois a influencia do galego e de Galicia sí que ten unha gran importancia. Son dous componentes indisolubles na miña obra a día de hoxe. Non consideraría buscar outras historias que non tuveran que ver co meu contexto e ca forma de ver a miña proximidade. Todas as historias que traballei teñen ese componente tal, familiar, cercano a miña comunidade, e todas as historias son da Mariña, de onde son eu, Burela, Xove, co galego como vehículo creativo, estético e de comunicación e o compromiso de darlle a importancia que se merece e que todos debemos buscar darlle ese pulo a que se recoñoza internacionalmente. Sen dúbida que o galego ou o feito de vivir onde vivo teñen unha pegada. A escolla dunha lingua literaria nunca é unha cuestión menor, comezando polas resonancias desa lingua e tamén polos seus séculos, non? De memoria. Mas non só van falar disto, porque tamén van entrar na cuestión da vangarda. Consideran as 3 persoas convidadas que o seu traballo forma de algún xeito parte da etiqueta vangarda? Se estou relacionada coas vangardas, pois non sabere decir. Se cadro coas vangardas históricas, non, pero agora que estou encadrada no cinema de xénero, no fantástico, penso que o xénero ten moito de reflexión sobre a forma e sobre os límites da representación. En ese sentido, sí que vangardista. E etiquetar o meu traballo como vangarda, pois bueno, non son eu quen para definirlo así, serán outros os que poidan decir ou nun futuro xa se dirá, pero sí que de alguna forma sempre me gustou a vangarda como fonte de inspiración e artistas que se consideran tradicionalmente da vangarda que podemos estudar, e aí sí que sempre me gustou beber, e a miña obra sempre navegou por camiños máis experimentais e no mundo contemporáneo, e sí que me gusta arañar conceptos máis diferentes ao molde clásico, camiños diferentes, chámese vangarda ou experimental ou como queiramos definilo. Considero que a tradición poética galega está marcada polo risco e pola ruptura, pola capacidade para abrir os marcos, para ampliálos. Nese sentido, aínda que a propia etiqueta de vangarda nos daría para un debate, sí que me gusta moito recuperar aquela cita de Pound, segundo a cal, se sempre
escribimos dentro daquilo que comprendemos, sen ir alén daquilo que comprendemos, o campo do noso entendemento nunca se verá ampliado. Desde aí é desde onde procuro operar. E, en definitiva, reivindico o contacto coa poesía como unha linguaxe e tamén como unha maneira de ver o mundo. Tamén vamos poder saber se consideran un referente a Manuel Antonio, a Álvaro Cebreiro, ou tamén, así en xeral, que referentes teñen. Os meus referentes, facendo cine, me penso que teñen que vir obligatoriamente por unha dupla vía. Por unha banda, a literatura, e aí, se pensamos no fantástico, pois hai que mencionar seguramente a Cunqueiro, como non a Menéndez Ferrín, no? Que veño de adaptar no Corpo Aberto. Por que non? Sempre a Castelao, na súa vertente tanto de escritor como de dibuixante. A imaxe, por suposto, é fundamental nutrirse da imaxe, das artes plásticas para o cinema, e aí teño que decir que teño unha especial conexión con la Xeira, que nos leva un xeito moi claro a ese mundo das pinturas negras de Goya e a ese mundo do gótico. Referencias culturais, creadores galegos que abriran camiño, todos coñecemos os nomes icónicos de creadores de finas do século XIX, principios do século XX, sobre todo ligado á literatura, non? E á poesía e sobre todo á pintura, e quizáis na miña parte, cinema, non hai tantos referentes históricos, quizáis o nome que sobresaia ou que puxe unha semente diferente e abre un camiño de vanguarda sería Eugenio Granel, foi o que desarrollou un cine que non existía, máis ligado á pintura, un cine máis abstracto, surrealista, logo sí, a nivel pictórico, Luis Seoane, Isaac Díaz Pardo, Laxeiro, logo a nivel de fotografía sí que xa máis contemporáneo, Bari Caramés, e logo xa no cinema tardou anos en desenvolverse un camiño pois, máis de vanguarda, máis diferente, e quizáis agora estamos nunos anos nos que sí que hai creadores que están deixando pegada pois moi importante para futuras xeracións. En canto a referentes ou figuras que abrisen camiño para a arte até o día de hoxe, supoño que remitiría marcas como as marcas de Canteiro mesmo, todos eses matices anónimos que ás veces nin parecemos capaces de ler, pero non podería esquecer tampouco nomes como os de Seoane ou de Chus Pato. Mas este vídeo só é un pequeno adianto. A conversa de verdade, que como homenaxe vai estar guiada a través de fragmentos do Manifesto Máis Alá, reflexionando sobre as cuestións sobre as que o propio manifesto reflexiona, vai ser o 20 de outubro nos 24º Encontros para a Normalización Lingüística do Consello da Cultura Galega. Non é por nada, mas eu non os perdería. Que se gostastes deste vídeo, nos encontros vanse falar destes temas moito máis en profundidade. E se queredes saber máis sobre algún destes encontros, sobre literatura en galego, sobre o colectivo LGBTIQA+, eu son Neumático e no meu canal falo sobre todas estas temáticas, así que podedes buscarme, suscribirvos, que é gratis. E non esquezades darlle a like a este vídeo, que tamén é gratis. Vémonos este 20 de outubro nos 24º Encontros para a Normalización Lingüística do Consello da Cultura Galega. Non o perdades. Arte e lingua como ferramentas de construción masiva.